Grazas, presidente. Bueno, nesta sección, como polo propio procedimento, tratamos de centrarnos en algúns dos puntos que consideramos máis relevantes, pero tamén, e queríamos mencionalo antes de comezar, sendo conscientes de que, por desgraza, non vai a ser esta. Folgura o tempo polo Grupo Socialista, señor Quiroga Díaz, por un tempo de 10 minutos. Inteiro. Grazas, presidente. Bueno, nesta sección, como polo propio procedimento, tratamos de centrarnos en algúns dos puntos que consideramos máis relevantes, pero tamén, e queríamos mencionalo antes de comezar, sendo conscientes de que, por desgraza, non vai a ser esta legislatura do rural. Xa foi comentado tamén, tampouco van a ser estes os orzamentos do rural, xa foron rexeitadas as enmendas a totalidade e nós entendemos que non serven as medidas parciais, sino que o que precisamos é outro modelo radicalmente diferente que remate coas privatizacións, coa precariedade e coas desigualdades extremas. E estas desigualdades moitas veces son tamén manifestadas a nivel territorial, e témolo tamén mencionado en numerosas ocasións na propia Comisión Séptima. Hai un abandono claro do rural, e ademais este abandono non é casualidade, senón que está favorecido por unhas determinadas políticas públicas, non é simplemente algo alleo á vontade política. Por eso nos entendemos que, por moito que se leve repetindo que é a legislatura do rural, neste ano non estamos vendo que se apliquen políticas públicas que vayan encamiñadas a potenciar e a dinamizar o noso rural, non? Na actualidade, por moito que os discursos moitas veces sexan contrarios, asistimos a un empobrecemento xeral das clases populares, pero ademais afecta de maneira especialmente ao noso rural, porque de feito está a afrontar a súa peor crise. Non vamos a facer cálculos do ano, que este ano está sendo especialmente dramático, pero as perdas ocasionadas pola seca, por exemplo, ou polos incendios son moi elevados. Entendemos que non se están pondo todas as medidas que precisamos, non? Con todo, eu entendo que se aceptaran as enmendas parciais, aínda que non servira para cambiar este modelo por completo, amosarían que realmente hai unha vontade de diálogo, unha vontade de debate, e non simplemente que este debate dos orzamentos, como temos a sensación moitas veces, non lles sirve para nada máis que para facer propaganda, porque se realmente quixeran ter un debate sosegado, aceptarían, cando menos, algunha das enmendas da oposición, non? Algunhas das medidas que aportamos van encamiñadas a mellorar a problemática dos lumes, que está tan presente nos últimos tempos, non? Tras a terrible vaga de lumes de outubro, sempre tendo presente tamén que estas medidas son só unha parte pequena do que precisamos, porque, como le vemos repetindo, non podemos reducir o problema dos lumes, senón a políticas de prevención ou extinción, como se entenden por parte da Xunta, senón que debemos apostar por favorecer o emprego, os servizos públicos no conxunto do país, porque ter un rural vivo vai a ser a mellor garantía e a mellor política de prevención para que isto non volva a suceder, non? Con todo, entendemos que hai medidas concretas que se poderían pôr en marcha para mellorar o actual servicio de prevención e extinción. Unha destas é a idea de destinar recursos a accións coordinadas cos concellos para a limpeza das faixas de protección, porque, como levamos moito tempo denunciando, especialmente nestes últimos meses, a Xunta descarga responsabilidades nos concellos, pero despois isto non se traduce nin en un orzamento real, nin en unha colaboración real, non? E sabemos a imposibilidade que teñen os concellos na actualidade para invertir en determinadas cuestións polas restriccións de montón, non? Por eso parecenos fundamental adicar partidas específicas para este fin. Nos propoñemos unha cantidade inicial de 8,5 millóns, como digo, como primeiro paso, non? Precisamos que isto se base nunha política de coordinación de longo percorrido e de traballo conxunto a medio e longo prazo, e non como de agora, que, como digo, só se fala dos concellos en determinados momentos cando hai que descargar responsabilidades, pero non se aposta por unha acción coordinada con estos, e ademais non hai ningunha traducción orzamentaria.
Outra das medidas é a de dotar con 12 millóns de euros o inicio, que por suposto o inicio non é o final, da creación dun novo dispositivo de defensa e prevención de incendios forestais. Tamén levamos moito tempo repetindo, e non só nós, non só os grupos da oposición, sino os propios traballadores e traballadoras, que precisamos un único dispositivo totalmente público e, ademais, precisamos máis persoal contratado todo o ano para as tarefas de prevención, non? Na vaga de outubro visibilizouse de xeito moi claro a falta de mando único, por moito que se negaran e que intentaran decir que sí que existía, foi moi evidente por todas, e por eso entendemos que esta medida é moi necesaria e urxente, e ademais é unha reivindicación que leva moitos anos en riba da mesa e que entendemos que axudaría a minimizar moito das problemáticas que existen neste momento. Tamén, outro punto relativo aos lumes, neste caso falamos da desestacionalización dos incendios forestais. Entendemos que precisamos respostar ao cambio climático de maneira urxente e entendemos que non se está a abordar de maneira seria. Tamén o levamos comentando moito tempo na Comisión Séptima, na Comisión de Medio Ambiente. Necesitamos un plan de choque inicial. A nosa enmenda obviamente non resolve o problema do cambio climático por completo, pero axudaría cando menos a iniciar as investigacións necesarias e a tratar de pôr medidas para frear este cambio climático, e ademais unha parte específica para destinar unha serie de axudas ás perdas provocadas polo clima, non? Tal e como estamos vendo, por exemplo, coa seca, non? Algúnas das nosas enmendas xa foron anunciadas tamén en anteriores orzamentos e na propia comisión, tamén foi comentada por outros grupos da oposición, e entendemos que temos que falar do sector lácteo, non? Que entendemos que partimos de diagnoses moi diferenciadas, facemos un análise moi diferente ao goberno do Partido Popular, e nos entendemos que hai que destinar un plan específico para o rescate e a mellora do sector lácteo. Non se está facendo suficiente, os precios medios ademais agochan detrás unha realidade que se sigue caracterizando polo abandono de moitas gandeiras e gandeiros das súas explotacións, pola falta de recursos económicos, e moitas das que siguen mantendo abertas as explotacións están cunhas niveles de precariedade moi elevados, non? Ademais, hai que incidir que, como decimos, eses prezos medios agochan que moitas están moi empobrecidas, e ademais o actual libre mercado e a debilidade estructural do noso sector pode facer que en un determinado momento, aínda que agora suba temporalmente, a realidade volva a ser máis dramática e volva a caer o prezo da leite sin ter dende este goberno ningunha medida para revertir esta situación. Por eso entendemos que hai que pensar no sector lácteo a medio e longo prazo, sair desta propaganda de prezos que simplemente agocha e as dificultades que se atopan os gandeiros e gandeiras nesta situación de libre mercado, non? Outra das enmendas, e que tamén está vencellada con isto que falábamos e que é extensible a todo o sector, é o plan de autosuficiencia enerxética das explotacións, e tamén foi un eixo central nos discursos de ambos grupos da oposición, e nos concordamos. Hai unha evidencia falta de superficie agraria útil. Tamén o Partido Popular moitas veces na comisión chegamos a esta diagnose de que hai que facer algo, pero nos entendemos que non se está a discutir abertamente do modelo. Temos que potenciar o Banco de Terras, pero temos que potencialo de maneira real e non únicamente cos discursos. Non vamos a volver a centrarnos na cantidade ridícula que se deixa para o Banco de Terras e para a mobilidade de terras agrarias improductivas. Tamén entendemos que temos que afrontar de maneira urxente a situación na que nos atopamos respecto ás pragas. É verdade que houve un aumento do orzamento, tamén consideramos que é insuficiente, pero sobre todo entendemos que faltan partidas específicas para algunhas determinadas pragas. Nos neste caso facemos unha enmenda para facer unha partida para loitar contra a vespa velutina. Entendemos que a resposta que se lle está dando á vespa velutina é totalmente insuficiente, non se lle está pondo freo. Ademais, hai que actuar xa. A nosa enmenda é un primeiro paso, obviamente non resolvería o problema da vespa velutina, porque hai que dedicar moitos máis recursos a investigación. Sobre todo, hai que dinamizar a comisión de seguimento, hai que, ademais, entender este problema dende un só organismo, porque agora temos as dificultades de que hai
moitos polo medio, e aínda que a Comisión de Seguimento en teoría é este organismo único, na práctica vemos como é totalmente que non funciona, digamos. Por eso este millón de euros entendemos que podería axudar a levar a cabo ese trampeo masivo que precisamos e que podería ser un primeiro paso de que realmente hai vontade de loitar contra esta praga. Outra das enmendas é para un plan específico de incorporación de xente moza. Entendemos que non se está facendo o suficiente e, ademais, como tamén levamos moito tempo reiterando na Comisión Séptima, entendemos que non hai unha avaliación efectiva destas políticas de incorporación de xente moza. Facemos unha estadística, digamos, en termos abstractos, cuantitativos, de cantos mozos e mozas se incorporan ao rural, que é necesario, pero sobre todo falta ver cantos destes mozos e mozas pasados determinados anos siguen no rural ou están ou volveron digamos, ao urbano, ou incluso saíron máis empobrecidos do que no momento inicial estaban. Outras das enmendas, e non vou a enumeralas todas, van encamiñadas a potenciar e mellorar o sector vitivinícola. É unha potencialidade moi alta, entendemos que hai un acordo de que este sector é fundamental e entendemos que faltan algunhas medidas para encamiñar, non? Xa vou rematando. Unha das enmendas que me parece tamén importante salientar é a planta de residuos da Limia. Actualmente estamos a falar de que esta comarca presenta uns dos niveis de contaminación máis elevados de toda Europa, non? Por iso entendemos que esta planta de reciclaxe faise urxente e entendemos que deberían aprobar algunhas destas medidas. Deixo por agora recalcar que precisamos outro modelo completamente diferente, pero en realidade si aceptaran algunhas destas enmendas parciais si quedarían mostra de que queren sentarse a falar. Nada máis e moitas grazas.